que facemos oír as voces de todas as mulleres silenciadas pola violencia de xénero. As voces das mulleres que nos seus postos de traballo son acosadas e degradadas, que sufren cada día a violencia laboral. As voces das mulleres a que os seus agresores apartan da súa familia e amizades, illándoas na casa e privándoas de ingresos, vítimas da violencia social e da violencia económica. As voces das mulleres ameazadas e degradadas polas súas parellas, que conviven co monstruo invisible da violencia psicolóxica. As voces das mulleres con fillos e fillas agredidos polas súas parellas, para causarles a elas o maior dano posible, que sufren a violencia vicaria. As voces das mulleres convertidas en mercadoría, explotadas, abusadas e violadas, vítimas da violencia sexual. As voces das mulleres que cando dan o paso de denunciar se ven cuestionadas e desprotexidas polas autoridades e polo sistema judicial, vítimas da violencia institucional. As voces de todas as mulleres polas que lamentablemente temos que seguir erguendo a voz, cada vez máis alto para denunciar os agravios, as humillacións, os teitos de cristal, os golpes, as agresións. Temos que seguir erguendo a voz cada vez máis alto ata que cese o regueiro de agresións que nos deixa xa cun saldo vergoñento de 1.118 mulleres asesinadas polas súas parellas ou exparellas dende 2003. Ter todo o que sea nas nosas mans para que non volva a repetirse, para que non haxa ninguna máis, para que non haxa ninguna muller menos arrebatada pola violencia machista. E para iso é fundamental detectar a tempo e atallar as conductas que derivan en situacións de agresións e de risco para as mulleres. De aí a importancia da prevención, de educar nos valores da tolerancia, o respeto e a igualdade ás xeracións máis novas, para que ninguna persoa se crea en situación de superioridade sobre outra polo feito de ser homes ou mulleres. É fundamental non consentir, non tolerar e non deixar pasar conductas machistas, e non ser permisivos cos discursos negacionistas e con que intente perpetuar a violencia sobre as mulleres. É fundamental o consenso e a unidade entre todos os axentes sociais e as institucións para blindar o noso rexeitamento contra a violencia de xénero. E por iso, todos os partidos políticos da Corporación Municipal aprobaremos no pleno deste mes unha moción conxunta, pronunciándonos públicamente contra toda forma de violencia sobre as mulleres e comprometéndonos en seguir a traballar para eliminarla. A todos vos, a todo o persoal municipal por participar neste parón institucional, as concelleiras e concelleiros da Corporación, alcalde, representantes das asociacións por asistir, animámosvos a participar este domingo na andaina Paso a Paso contra a Violencia de Xénero e convidamos o conxunto da ciudadanía a formar parte da responsabilidade colectiva de facer de Poio un municipio libre de violencia contra as mulleres. Moitas gracias.